Estamos apoyando esta manifestación de Vulcano, en defensa de Vulcano. Hay que decir que en defensa de todo el sector naval de Vigo nos seguimos demandando que se lle conceda a aval a Vulcano para sair do paso, para que poida seguir tendo actividade, e polo tanto hai que exixirlle ao Goberno Central que dunha vez por todas resolva este tema. Pero en segundo lugar tamén demandamos apoio das administracións ao sector naval en xeral, é estratégico para esta cidade, é estratégico para Galiza, e polo tanto ese apoio é imprescindible para que siga existindo. Cando falo de administracións, falo de todas en xeral, o Goberno Central tamén, naturalmente. É evidente que, na nosa opinión, o que acontece con Vulcano non ten explicación, si non é porque hai unha decisión política que esperemos que ahora se corrixa, de que esta factoría caiga, desapareza, si non ten explicación o que está sucedendo. Pero naturalmente na defensa do sector naval ten que ver o Goberno Central, ten que ver o Goberno da Xunta, ten que ver o Concello, temos que ver todos, todos, a sociedade galega tamén en xeral. Perder o sector naval non sería de recibo, non haberá nada alternativo que o sustituya, e polo tanto non é só o que demandamos, creo que é o coherente e é o racional.